máis interesante, máis divertido. Ben, en principio temos organizado este acto partindo da entrega de premios. Entón, xa sabedes que houve un concurso por parte do Departamento de Lingua Galega e Literatura pois de relato, e polo tanto, bueno, pois estableceronse unha serie de premios que imos facer entrega agora, aquí. Manel, non sei, nesta maneira. Entregamos agora. Ben, o primeiro premio do grupo A é para Juan Borrego Yáñez de primeiro... O primeiro premio para Andrea López Real de terceiro ESO A. Un aplauso, por favor. Ben, o primeiro premio do, vamos a ver, do grupo B, para Elena Risco Montero, de cuarto ESO A. Xa avisada, sí. Bueno, xa lle daremos. Xa lle daremos despois, sí. E agora pasamos aos aquesis. Do grupo A, Juan Borrego Yáñez, de primeiro ESO D. Simona Basilica Silván, de terceiro ESO B. Ben, a continuación, o Departamento de Música, eu quero facer un agradecemento especial ao Departamento de Música porque vai a presentar unhas pezas en galego e é unha maneira tamén de normalizar a nosa lingua, que tan necesitada está, a verdade? Pois, insisto, un agradecemento expresivo ao Departamento de Música. Van comezar unha actuación con tema que se titula Lonxe da Terriña, de Xoán Montes, ese, pois, como sabedes, músico que importante, que en Lugo, moi coñecido, non? Con pezas musicais. Ben, pois van a interpretar as seguintes alumnas neste caso: Andrea Vilar López, de segundo de Bach, piano, e Lucía Llano Núñez, de primeiro de Bach, violín. Un aplauso.
facen unha segunda peza que leva por título Xota, interpretada por Adela Hervés García, de primeiro de Sobey, en gaita, Juan Barrego Yáñez, de primeiro ESO de tamboril, e Martín Vázquez Rodríguez, de primeiro ESO de bombo. Un aplauso. Ben, imos continuar entón coa presentación da revista. Vou ser moi breve, vale, para pasar de novo ás actuacións musicais. Ben, como todos sabedes, todos os anos pois facemos unha revista aquí no Instituto Lucus Augusti. Distintos anos vai facendo distintos profesores, distintos a veces equipos, non? A min tocou unha vez máis este ano. Simplemente decirvos que teño un principio que agradecervos, eu creo que aos alumnos, sobre todo os alumnos que participastes activamente na revista con artigos, eu penso que de altura, de certa altura. Despois xa todos os críticos, non? Simplemente poñemos o que podemos aí na revista, as nosas posibilidades, pero logo son os vosos que tedes que facer a crítica. Espero que haxa moitas, porque se hai moitas críticas dice que o traballo está mellor feito. Canto máis críticas hai, mellor o traballo, non? Entonces espero que haxa moitas, non? Dicirvos que este ano dedicas o Día de Letras Galegas a Filgueira Valverde. Eu teño aquí a miña esquerda a 3 alumnos que participaron activamente na revista, formaron parte do equipo, entre outros. Están estes en representación do resto dos alumnos. Entonces van a ler uns textiños de Filgueira Valverde, autor ao que se dedica o Día das Letras Galegas, un autor moi prolífico, moi importante, a pesar de certas críticas sociais a veces, pero hai que ler os textos, hai que ler os traballos que fixo este home para darnos conta, para min, unha desas figuras que mantivo o facho encendido da nosa cultura durante a época franquista. E eu creo que non é con ese valor, un valor importantísimo. Sen el, somos homes do exilio, como digo eu, cando falamos en segundo de Bach da literatura do exilio. Sen eses homes, eu creo que sería casi imposible que hoxe estivera eu aquí falando, os compañeiros gravando, que agradezo a Anxo tamén que está facendo esa grabación, e por lo tanto eu creo que non podería ser este acto en galego. E por iso, para min ten un valor especial Filgueira, como outros autores, pero sobre todo neste caso Filgueira Valverde, porque é unha persoa que máis que escribir poemas, escribir novelas, escribir contos, eu creo que a súa labor importante foi a de investigador. É un gran investigador. Como político fixo cousas importantísimas en Pontevedra. Eu non sei se estivestes hai moito tempo ali, pero todo o que está pegado á ría, todo iso foi un plan de urbanismo precoz, por decirlo así, que houve na época del, e esa zona agradecelle evidentemente a súa maneira de facer a política nese momento, non?
E como investigador, pois, o Museo de Pontevedra participou prácticamente todos os organismos dedicados á cultura galega, o Instituto Bada Sarmiento, que foi o primeiro Instituto da Lingua Galega, axudou á creación da normativa sobre o galego. Eu podía estar aquí falando durante 3 horas seguidas, pero non é o caso. Que vexades que foi un home prolífico, como eu titulei no meu artigo que fiquei en cabeza, pois o abre as páxinas da revista, pois Filgueira Valverde, polígrafo. Eu creo que esa palabra resume todo o que é Filgueira Valverde. Imos logo escoitar, sin máis, dous testiños. Un primeiro que é un conto que se titula A Boa Clara, que vai ler precisamente Clara. Que leva lembranza aquela da miña boa. Tiña o cabelo albeiro e acumulado calún oiteiro na xeada. Tiña as meixeras albas, de almací tallado, e as mansalvas de algo veludo. Tiña un manto mouro, un libro e un rosario na man, e do brazo penduraba unha cadeira de tesoira. Esa é a lembranza que teño da miña boa. Mais este relembro ten máis ledicias que doas tiña o seu rosario de cibeche, máis contos que follas tiña o seu libro, máis bicos que anos tiña a súa cadeira. E aínda que me teña dado máis ledicias que rosas vermellas a roseira que la plantou no Pazo das Fragas na casa dos meus pais, que dolor meirante ten para min. Porque se na miña casa falades da miña avoa, logo vos direi que mateina de neno. Dicíamo a min cando aínda non tiña 10 anos, e tiñame polo home máis ruín da terra. Cando eu era pequineiro, coidaba que cando chegaba aos 80 anos, un tiña que morrer. Dende cando un neles a miña avoa non facía máis que lle dicir: miña avoa, eu quería que non se rematase este ano. E por que, meu filliño? Para que ti non morreses. E por que teño que morrer? Porque dixo papá que vas ter 80 anos. E nos 80 anos tes que morrer. Tanta tristura lle dei a miña avoa que no día en que festexaban na súa casa o seu cumpleanos, morreu. Tal tristura me deu a min que cando puiden decatarme do que fixera, estive preto de morrer eu tamén. Ver aquí a máis fonda tristura da miña vida de neno. Ben, acaba de aparecer a premiada, así que vou entregar neste inter. Elena Risco Montero, Risco Montero. Está por aí, non? Sí. Sí. Ben, un aplauso. Sí, vale. Ben, continuamos entón lendo algún texto máis para recordar a Filgueira Valverde. Hai un libriño que saiu hai pouco, que é o de Quintana Viva, o que saberedes despois, no que sería a portada da revista, aparece un textiño que fai referencia precisamente a esta introducción. Son palabras do propio Filgueira, por iso eu escollín entre os textos, pois para que vexades como escribía ele tamén. Eu, máis alá da crítica, eu creo que é unha prosa poética, habría que analizarlo, non tampouco analicei con profundidade, pero si a primeira vista pareceme que é unha prosa poética, un poquinho. Recórdame aqueles textos do Otero Pedraio, nos Camiños da Vida, cando fai referencia á adxetivación no texto, ás fontes, ás augas, non? Utiliza moita adxetivación subxectiva, non? E eu creo que aquí tamén se poden ver certos rasgos, eran compañeiros, é dicir, eles foron compañeiros, coñecíanse, e por tanto algo sempre se pega, non sei se Filgueira se do Otero, se do Otero Filgueira, pero bueno, está aí. Entón, vai nos a ler vía de pois este texto, esta introducción, cando queres. Recóllese neste libriño un feixe de follas das que fun escribindo ao longo do medio século de laboría nos eiros, hoxe vizosos das nosas letras. Son pequenas refendas en prosa poética,
encetadas con os nenos, narracións do feitío que Castelao soubo axiña soerguer como a ninguén e nomear para sempre cousas. Cando vin en Grial, en Galego 1 e outras benévolas escolmas algúns destes contiños meus, coidei que sería ben ir axuntando os que teñen meirande unidade e mellor espellan o xeito que tivemos os mozos dos anos 20 de enxergar o vivir galego. Como un tamén investigador, garda fondo recoñecemento para os que hoxe andan a escudriñar na fala e no estilo das xentes da miña xenia, fillos no espírito dunha imparrolda de verdadeiros mestres. E como ten agarimo para eses netos deles, que son as crianzas que fixemos falar nas nosas obras, harela que queden xentes que queiran gozarse co que las contan. A uns e a outros van endereitadas estas páxinas, coa lembranza chea de saudades, da boa xente que as inspirou e daqueles que deron alento para que fosen escritas. Ben, vou continuar un pouco coa reseña da revista, pero sigo insistindo brevemente para que non vos cansedes. Ben, hai un apartado que todos os anos estamos facendo, que é o de recoller o patrimonio histórico do Instituto. Hai un profesor que todos coñecedes, que é Antonio Prado, que está facendo un gran labor, un labor importantísimo, porque está sacando a luz de libros que, ao mellor, se non fose por el, pois posiblemente non tivéramos coñecemento, non? Fixadevos da importancia que ten o noso instituto, falando tamén de Filgueira Valverde. Filgueira Valverde atopou no noso instituto nun libro de Ptolomeo, creo que no Forro, se mal non recordo, pois un léxico dun autor do século XVI, léxico galego do século XVI, neses anos escuros que apenas tiñamos nada en galego. Ben, e apareceu no noso instituto. O sea que, con isto quero dicirvos que o noso centro ten unha importancia suma pelos fondos bibliográficos. Entón, Antonio quere recuperar moitos destes fondos. Eu espero que siga moitos anos con nós, e se non é así, que está relacionado co instituto e siga traballando, porque é moi importante sacar a luz toda esta documentación. Bueno, na revista aparece o Fausto de Goethe, que é unha traducción de Guillermo Inglis, non sei se o pronuncio ben, porque o inglés non o domino moito, e é unha traducción digamos ao castelán, non ao galego, evidentemente, non? Pero bueno, é moi importante ver o que é o estado físico do libro, as pastas, é dicir, as cobertas e tal, como están diseñadas, todo iso, non? É dun valor enorme. Por lo tanto, estivo incluso exposto aí na entrada do instituto, non? Ben, e logo tamén houve unha exposición tamén para recoller un poquinho ese patrimonio histórico, unha exposición de revistas escolares que tamén estivo exposto aquí no centro, pero que recollemos aquí na revista, non? Ben, despois tamén agradecer ao profesor de filosofía, neste caso de antropoloxía, polo traballo que realizou cos alumnos de primeiro de Bach. É un traballo sobre alimentación. Estamos, sabedes, que hai unhas cotas de obesidade importantes, hai que ter cuidado, non? Pero estas recetas, non sei, o profesor me pode dicir, non? Que eu non controlo moito esta gastronomía, pero aquí, non sei, hai cousas moi, como din agora, moi celnes, moi saborosas, non? Non sei se realmente son boas para a dieta ou non, pero, bueno, en principio, a idea, supoño que deste traballo era para un traballo interdisciplinar, non? Para conseguir esa concienciación, verdade, dos rapaces, para que teñan unha boa alimentación e saiban alimentarse, non? Ben, despois tamén hai, vou pasando, outro aspecto que este ano modificamos un poquinho da revista foi abrir a revista cara á cidade. Isto estáse facendo dende hai moitos anos noutras cidades, como por exemplo, eu vi unha revista, creo que era de Sevilla, que Antonio Prado fixo aí a exposición e tal, e observaba ali como interviñan alumnos, interviñan profesores, pero tamén persoas significadas coa cidade de Sevilla. E eu intentei un pouco con esa idea de facer o mesmo con dous artigos. Un de investigación, que é o Pazo das Pombas, que está no fondo da praza do campo. Entón, quen fixo o artigo foi o historiador Adolfo de Bel Vilela, que tamén é o dono dese Pazo das Pombas, non? E contanos un pouco a historia, porque vos tamén vos informedes que hai unha historia en Lugo que a veces non se conta, e entón, bueno, aí fala un pouco do seu, cando se construiu no século XV, despois vai pasando por os distintos séculos, e sobre todo hai un dato significativo que foi o acolleu as tropas francesas cando entraron os franceses aquí, que xa era unha desfeita na biblioteca tremenda, na biblioteca provincial,
pois parece que estiveron aí os franceses, logo tamén os carlistas, máis as tropas carlistas, non? Sería un pouco tempo, bueno, pero aí estiveron nese chamado pazo logo das bombas. Ledio porque é un artigo moi interesante, curtiño, de 2 páxinas, con fotografía, e creo que é fácil de ler, non? Despois, tamén pensando niso, pois, a ver se acabo pronto. Ben, pensando niso, pois, hai outro artigo tamén de investigación, as pegadas dun encontro visual dun profesor que foi deste centro, un tal Santín, que nos fala pois, un pouco pois, dos diseños das cidades, como estaban diseñadas as cidades de Roma, de Santiago, etc. Non? Ben, logo tamén, aquí empezan os agradecementos, pois a agradecerlle a Vanessa Álvarez, a Sandra Liz, a Miriam López e a Turhan, de primeiro de BAC, polo traballo, mellor dito, pola entrevista que lle fixaron a súa compañeira de cuarto, Lucía Prol. Eu titulo aquí un exemplo de esforzo persoal, Lucía. Moitas grazas por esa... Se non estás aquí, pois transmitidelle o meu agradecemento, se non xa o farei personalmente, e tamén os que fixaron a entrevista. É unha maneira de ver como tamén pois o galego se pode utilizar no deporte, vale? Ben, despois hai un traballo de economía, unha chufa máis, neste caso para a compañeira Aviadé, que está aquí, alumna, que bueno, fixe un traballo aí sobre economía, agradecerlle tamén a Beba e aos do departamento, evidentemente, de economía, pois, primeiro, pois, por facer unha actividade pois, interdisciplinar e, ademais, ver tamén como o galego funciona na economía, nas expresións, no léxico económico, etc. Sempre o fundamento da revista é cara a normalización da lingua en todos os ámbitos, vale? E, por tanto, este é outro deles, non? Moitas gracias, xa digo, tanto aos profesores como a alumna neste caso, non? Despois, tamén agradecerlle na liña que dice antes de Antonio Prado, de recuperar pois elementos importantes no centro, toca o caso a quen da hora pois a xeoloxía. Agradecerlle a María Xesús Méndez, ao Departamento de Xeoloxía, pois que nos facilitasen pois este traballo tamén de investigación sobre modelos cristalográficos, van aí unhas fotografías tamén, sobre redes de Bravaising, sobre o cristal de xeso, etc. Bueno, non sei se o pronunciei ben, María Xesús, pero bueno, aí está ese artigo. E logo tamén teño que dicir que un dos artigos que máis me gustou da revista foi o que fixeron os alumnos de latín e de grego sobre a nomenclatura comercial lucense. Realmente é un artigo importantísimo. Nomes que se lle dá en latín, por exemplo, a marcas de coches, a establecementos alimentarios ou alimenticios, por exemplo, pois a algúns restaurantes ou cafeterías, etc. De verdade que está moi interesante, para que vexades, pois, como cando ides pola rúa, e isto porque lle chaman así, non? Bueno, e ademais tirarlle aí pois un pouquiño de gonzó, non? Ao Departamento de Latín, para que vexades tamén a importancia do latín, pois, e tamén do grego, que sobre todo do latín neste caso, pois para a nosa lingua, para as linguas románicas, e para que vexades como está ainda pois incrustado na sociedade, non? Ben, despois ven unha entrevista que se lle fixo a Mariana Espósito, a actriz lucense que participa pois en distintas series da televisión de Galicia, pero tamén estaba a facer pois curtametraxes pois en Madrid, intervén nalgúna serie, etc. Queríamos traela aquí. Se estades calados, igual nos coitades máis, Ben, pois digo que estivemos para traela aquí ao instituto e non puido vir por razón de traballo. Eu espero que para o ano puidamos traela, vale? Aí hai unha entrevista tamén vos interesante. E logo, algo que vos interesa moitísimo a vos, pois as actividades que se fixeron durante todo o curso, aí van pois unha serie de páxinas con súas fotografías, entroido, viaxes pois os viaxes a Roma, de departamentos, pois distintos departamentos, actividades, por exemplo, extraescolares complementarias, pois de química tamén, de física, de laboratorio, bueno, seguro que me quedan moitos máis, pois de educación física, etc. Vale? Ben, despois tamén hai un traballo moi importante que é o da biblioteca. Eu agradezo, está aquí Anxo, que eu tendo por función primeiro por pasarme este texto da biblioteca, do equipo da biblioteca, que dirixe, como sabedes, moi ben,
Bueno, pois hai aquí un traballo que reflicte un pouco as actividades que se fixeron na biblioteca. Vai con as fotografías, quedou moi bonito, a verdade que a mí gustou moito, e incluso na imprenta, cando comentamos, un bo artigo, non? Ben, despois, outro texto de opinión, abrindo tamén a lingua a outros ámbitos a medicina. Eu non quería facer escapar esta ocasión, porque creo que Bernardino Pardo Teijeiro, un doutor que mellor coñecedes por oídas ou por, non? Pois sempre foi un compañeiro meu, onde hai moitos anos, de batallas sociais, políticas, ás veces, bueno, pero quero dicir que é un home moi comprometido coa lingua. E vou vos ler brevemente, depois xa dou paso ás compañeiras, do que di el ao final sobre a lingua galega. Di: non está nada perdido. Hoxe en día seguen existindo xores sanitarios de medicina, enfermaría, auxiliares de clínica, traballadores sociais ou administrativos que defenden esta fermosa lingua, máximo exponente do sentir do povo galego e matrimonio do povo español, que ten o privilexio de falar 4 linguas nun país tan pequeno. Mentras, non entendamos que perdendo a nosa fala perderemos a parte máis importante do noso patrimonio cultural. O futuro do povo galego estará en perigo. Somos moitos que suscribimos estas palabras de Bernardino Pardo. Logo tamén hai un artigo de opinión sobre a prohibición legal do uso dos móviles nas aulas. Bueno, lédelo, é simplemente un tema legal. E logo agradecer tamén ao Departamento de Filosofía un testiño que nos pasou de Té con Can, unha actuación que houve, creo que colaborou tamén o femenino, por aí algo, bueno, en todo caso, bueno, pois moi importante a que está caendo hoxe en día, non? Realmente, pois esa visión ilustrada que queren dicir, isto continúa no século XXI ou non, e vese que non se cumpriu prácticamente nada do que se intentou facer coa ilustración no século XVIII. É unha pena, pero isto é así, eles poñeron un valor a través desta obra de teatro. É de verdade que é un texto interesante, leio que é moi cortinho, ten 3 parágrafos nada máis. Logo tamén agradecer a alumnos que fixeron o traballo de antroponimia, que estaba pendente do ano pasado por falta de espazo, de alumnos de segundo de BAC C, a Inés Sanjurjo Teijeiro, Ana Varela Vázquez, Jessica Vázquez, Laura Vázquez Neira, etc. Ben, logo tamén unha pequena reseña, tamén o dixen antes que era un dos artigos dos alumnos, e este outro que me gustou moito de Manel Matalobos, sobre recuperando a tradición. Hai un pobo lá en Palas de Rei que se chama Albá, que fan unha representación teatral, pero movéndose polo espazo rural, polas carballeiras, polos prados, e ali representan un pouco a Galiza dos séculos anteriores. Un ano fan o 18, outro fan o 19, outro ano fan principio do 20, e quedaron moi ben as fotiños estas de Manel. Moitas gracias, Manel, polo artigo. E logo, pois, rematamos, hai uns pasatempos tamén aí, rematamos co da enquisa. Este ano, vamos collidos de tempo, este ano, pois, resulta que se nos ocorriu desde o Departamento de Dinamización, falei con alumnos tamén previamente, e les pareceu, pois, moi interesante. Entón fixamos unha enquisa comparativa coa utilización da lingua galega no instituto. Eu aquí quero tamén, pois, dicirlle o director ou os directores deste centro no futuro, pois que poden ter en conta esta enquisa para facer unha valoración, para chegarnos a cal é a situación da nosa lingua realmente no instituto. Vai nos falar deste apartado aquí o compañero José Adrián. Bueno, pois por onde empezar? Hoxe, este ano, no 2015, cúmplese xusto 20 anos de que se fixo esta mesma enquisa no instituto. Isto dá uns datos significativos. Bueno, para empezar, as enquisas distribuíronse polas aulas de ESOBAC. O profesor Anxo encargouse deste traballo, e ao final contábamos con alrededor dunhas 60 enquisas, o cal nos dá un marxe de erro dun 5%, moi pequeniño. Realizámola entre xaneiro e abril do 2015. Comezamos a repartir as enquisas entre os alumnos da clase de Tecnoloxía, e mediante un proceso de digitalización cun PowerPoint fixemos os porcentaxes, logo máis tarde pasámoslos para facer as gráficas, etc. Isto todo fixémoslo en follas de cálculo e logo representámoslo.
falando co profesor, con Anxo, acerca dos resultados das enquisas, hai unha cousa que nos chama especial atención, que sería o uso da lingua oral. A maior parte da xente utiliza, dependendo do interlocutor, nas respostas, só un 2% utiliza soamente o galego e un 4% utiliza somente o castelán. Este 92% que nos queda, dependendo do interlocutor, falábamos que é moi importante para a normalización do galego, xa que podería dar lugar a que se todos nos comunicamos en galego se producise unha maior normalización da lingua e chegar a ter un maior uso desta. Bueno, e finalmente agradecer ao noso profesor de tecnoloxía, Roberto, que nos axudou a facer as enquisas e tamén os porcentaxes. Ben, para completar un poquinho, pois, xa remato, facer extensivo o agradecemento a Xosé Luis de Matemáticas, que foi o que me orientou un poquinho, e tamén os compañeros alumnos, para facer as gráficas e valorar un poquinho os porcentaxes. Vai un comentario ao final que xa non vou facer referencia porque está máis ou menos explícito aí, comentado aí, o ledes, creo que é interesante, sempre suxeito evidentemente a interpretación, é unha interpretación que fixamos no equipo de dinamización, pero como dicía antes, pode ter crítica no senso de que isto podíase facer de outra maneira. Nos encantados que nos fagades críticas, porque realmente se é así é que o traballo ten algo de profundidade, que eu creo que sí, que é moi interesante. Agradecer a todos os alumnos que participastes, os profesores por ter a paciencia evidentemente de deixar os alumnos por facer estas enquisas a veces nas clases. Ben, moitas gracias a todos e pasamos xa para rematar o acto a 2 ou 3 pezas que nos quedan musicais. Moitas gracias a todos. Ben, continuando entón coas pezas musicais, agora levo por título Cantar de cego, romance, interpretado por Miguel Loira Lumbó, de primeiro ESO D, instrumento zanfoña. Ben, a continuación título Unha noite negra do trigo. Está baseado nun poema de Curros Enríquez, que abre precisamente o seu libro, o principal libro de poemas, de Xoán Montes, interpretada por Andrea Vilar López de segundo de Bach, Lucía Llano Núñez de primeiro de Bach, Andrea ao piano e Lucía ao violín.
Para rematar, entón, un breve comentario da seguinte peza de bailador, música tradicional galega interpretada por un grupo de cuarto SC, David Vilares, de segundo de BAC. Comentarvos un pouco que, bueno, esta peza fixos un pouco pensando na combinación das letras galegas co Día Internacional da Reciclaxe, que hoxe, non? E falando da reciclaxe, pois esta peza ten a súa característica específica porque vai ser interpretada con instrumentos reciclados. Ademais, eu quero agradecer expresamente á profesora de música e, por ende, tamén ao Departamento de Música polo traballo que teñen levado durante o curso na reciclaxe e na sensibilización destes instrumentos. Ben, a continuación, entón, bailador, música tradicional galega, grupo cuarto SC, David Villares, de segundo de BAC. Un aplauso. Unha vez máis, moitas grazas ao Departamento de Música pola actuación. Vamos falar xa, pechar o acto e agradecervos a todos a asistencia e que sigades traballando polo galego. Unha cousiña, agora a saída podéis recoller un exemplar da revista que vos vai a pasar tamén Manel Macalobos.